Gustaríame atopar algún ton vermello que evoque a posta do sol. Xa probei con varios distintos, pero non o consigo. Regresaches convertido en cabaleiro. Eu, pola miña parte, tamén me convertín nun grande artista, co propósito de concederlle a salvación á xente. Non parei de pintar. Lembras este cadro? Prometinche que completaría este cadro o día que regresaras convertido en cabaleiro. Por fin encontrei o vermello que tanto tempo levaba buscando. Este é o vermello verdadeiro. Tenma, a promesa que fixemos segue sendo moi importante para min. Pero xa non somos os mesmos de entón. Pregúntasme se son capaz de matar a Sasha. Está claro que son. Non contenta con ocultar a Violet na miña sombra, tomáchelo o control dos espectros e ordenáchelo o asasinato de Pegaso sen o meu permiso. O teu comportamento é inexcusable. Non te quero volver ver diante miña ata nova orde. Así terás tempo para te arrepentires. Engánaste, non sinto o máis mínimo apego por el. Nestes momentos estou concentrado completando o lenzo perdido para levar a cabo o meu plan. Unha das escenas que completan o lenzo perdido é a imaxe da miña redención. Un simple cabaleiro de bronce non é capaz de ferirme a mí, un deus. Pegaso. Tal e como sospeitaba, nada cambiou nesta era. Pegaso, Atenea, desaparecele! Vou vos enviar a todos ao inferno! Adeus, terra. Gobernareite desde os ceos.